Novo revés para os mariscadores da ría de Murosnoia, que tiñan previsto reiniciar a campaña extractiva este vindeiro luns. A Xunta Xeral do Pósito decidiu suspender a volta aos areais, ata novo aviso, despois de comprobar unha alta mortaldade de marisco. A causa parece ser a baixa salinidade das augas, debido ás intensas chuvias rexistradas durante os meses de decembro e xaneiro pasados. Era para abrir o día 20 de febreiro, luns que ven, pero bueno, xa fixemos muestreos o Cabildo, xa nos daba unha alta mortandá hai un mes, os datos oficiales mellor é da bióloga da cofradía, incluso estaba a bióloga de zona da Xunta, e bueno, fixo un estudio da mortandá que tiñenos nos bancos marisqueiros, e bueno, dos berberechos e a ameixa que quedaban, despois de ser extraídos os outros, pois había un 81% de mortandade de berberecho, un 81% de berberecho e un 54% de ameixa xapónica. Ante esta situación tan grave, a confraría xa anunciou que ten intención de solicitar ante a Xunta unha parada biolóxica subvencionada para tratar de compensar as perdas dos produtores. Pedimos unha axuda biológica á Xunta 2 meses, porque, bueno, se non habería unha sobreexplotación, e tiríanos para 10 días ou 15 de traballo, bueno, sería un desastre, ainda máis para a campaña que ven, porque quitarían os reprodutores xa para desovar, e, bueno, habría unha sobreexplotación, por eso todo é grave, pero o máis grave é que o 77% da cría nun comercial, pois tamén nos morreu, o cal condiciona a campaña vindeira, non? No Pósito non lembra unha situación tan crítica como a que están a vivir actualmente, que está a poñer en serio risco tamén a vindeira campaña. Desde que estamos hai 21 anos, eu como patrón nunca pedimos axuda, houve riadas, pero esta foi nefasta, e, bueno, estamos abocados en que é a única solución.